Con tan só 13 anos, Alberto aterrou nos Estados Unidos da man de seus pais, que emigraran a Nova Jersey. Agora seus pais volveron a Galicia, pero el segue ali á fronte dun estudio de tatuaxe. Orixinario de Ribeira, Alberto e a parella viven nunha casa que é da súa propiedade. No primeiro andar viven eles e o segundo téñeno alugado, algo moi típico por aquí. Alberto, está o día gris como en Galicia. Hola, bons días. Houve que traelo chubasqueiro. Pasar. Canto pode custar unha casa como esta en Cornia aquí, agora? Mira, acaban de vender a casa do lado, 3 casas ao lado, por 830.000. 830.000? Sí. E ti canto tempo hai que vives aquí? Desde o 97, creo que son... En aqueles anos, canto Eu foi? comprina por 250. Daquela esta zona medrou moito. Sí, despois do 9/11 aquí, que foi cando... Do 11 de setembro, sí. Cando caeron as torres, por exemplo, a min chamoume un amigo que non sabíamos o que estaba pasando, eu subín ao tellado, vin todo desde o tellado de aquí, que se ve, porque Manhattan está mismo aquí, a 6.9 millas desde aquí. É dicir, ti desde aquí vías perfectamente as Torres Xemelgas do preto que estamos, ao final Nova Jersey está ao ladiño de Nova York. Hai varios motivos polos que se recoñece a cidade de Newark. Un deles, a mítica serie do Soprano, que se rodou en boa parte nestas rúas que agora percorren os nosos protagonistas. Alberto, a influencia que tuveron a serie do Soprano aquí, cal foi? Porque... Moitísima. Aquí gravaron moitísimos sitios, é verdad. E o sitio máis importante deles, que era Satriales, que era unha carnicería, está mismo aquí, cerca. O que pasa que agora non existe, xa derrumbaron e fixeron un parqueo para aparcar coches. Fixeron un aparcamento nun dos sitios máis emblemáticos da serie do Soprano. Sí, é verdad que sí. A min pareceu unha tontería. Cando derrumbaron eso aí, empezaron a vender os ladrillos. Os ladrillos eran subastados e a xente compraba os ladrillos da fachada. Aquí estamos mismo onde era os Satriales, era aquí. E eles, naquela época, era unha carnicería, estaba cerrado, e puñían un porco fora, colgado, así, era cando gravaban. E todo o mundo quería vir a quitarlle fotos ao porco. É aí, en ese mismo lugar. Alba e Alberto van rematar a ruta do Soprano comendo auténtica comida americana no lugar onde tamén rematou a serie, nunha das escenas máis famosas da historia da televisión. Reservada para a familia do Soprano. A ver, veña, imos alá. Xa te me adiantastes. Perdón. Que aproveite. Igualmente. Chin, chin. Que aproveite. É como unha mestura entre bacon, lomo, panceta, mellor dito, non? Sí, pero sin grasa. Efectivamente. E poñeno á plancha, verdad? Alberto, contame, como foi a túa chegada aquí? Quen estaba aquí? Meu pai ven primeiro e despois quedouse aquí un tempo, ven miña nai, trouxo a miña irmán e a meu irmán e despois miña nai volveu para lá un ano e trouxo a min e a miña outra irmán. Setiembre 16 do 89, cando eu vin para aquí. Acordaste ben da data porque entendo que para ti, que tiñas 12, 13 anos, foi... 13 anos e medio. Foi moi forte, non? Foi. Non quería vir. Non querías vir? Non quería vir. Esta casa aquí, a 60 da Harrison Avenue, foi a primeira casa onde eu vivín cando cheguei aquí, no segundo piso. Aquí non dormía nin Cristo. Cos camións, un ruido, co tren que pasa por aí... Trae os vías, claro. Sí, un desmadre. Camiñar por aquí e dar cun negocio rexentado por galegos non é raro. Lito! Buenas, Lito! Lito! Dime. Buenas. Hola, Lito. Hola, ¿qué tal?
Buenas tardes, encantado aquí de haber nacido varón. Canto tempo levas ti aquí? 50 anos. Levas 50 anos, e a que te dedicastes ti aquí? Pois primeiro estaba traballando nunha factoría de ouro, unha refinería de ouro e plata. Wow. Yeah. E despois foi cando comprei aquí este negocio. Ti axudaches moito a xente que viña aquí, os emigrantes que chegaban aquí? Yeah. Os gallejos, hubo unha época, aí atrás nós tiñamos un salón grandísimo. Entonces aí, bueno, eso estaba cheo de gallejos. Viñen de traballar e xuntábanse aí, sí. Como era isto? Era como un... Isto antes... Era como máis pequeno que Muros? Era como a Muros, toda a xente que había era de Rianxo, Ribeira, o Ajiño... Ou de Palmeira. De Palmeira, Que sí. de Palmeira, de Mianzo, había xente toda, que conocíamonos todos. Alberto traballa como tatuador no seu propio estudio de tatuaxe. Empezou ben novo no oficio e mesmo tatuou a galegos que quixeron gravar na pel a súa vinculación coa terra. Alberto, contame, como acabaches ti tatuando, ademais na rúa na que medraches? Meu irmán traballaba con lito, limpando e tal, e ao lado había un estudio de tatuajes. So, ele empezou a limpar a moto ao tatuador. E ca mesma empezou a facer dibujos, empezou a soldar agullas, en aquela época había que soldar as propias agullas, había que casi non había material. E despois, eu, como xa sempre dibujaba desde pequeno, empecín a facer o mismo para meu irmán. Eu fixen o meu primeiro tatuaje con 14 anos e medio. Impensable hoxe en día. Claro, era un crío, E despois queríamos crecer un pouco máis e a única maneira é ser ti o dono. E propoñámoslle a él ou vámonos ou véndenolo. E el díxome, mira, vos, como levades tanto tempo e sendo tan honestos comigo, prefiero vendérvolo e que siga o meu nombre. Que pila de premios, non? Sí, viaxei algo. Ganin algún premio por aí tamén. E a sociedade americana é moito de tatuarse? Sí, o americano gusta o tatuaje. Eles, a verdad que na súa cultura non o ven tan mal como nós. Por exemplo, nos máis vellos sempre che miraban, di, bueno, este ten tatuajes é un delincuente ou que sea. Aquí non, aquí hai moita xente xa moi maior que eran mariñeiros e andaban por todo o mundo e tatuábanse bastante. E galegos de por aquí veñen tatuarse? Tamén, sí, claro. Teño varios tatuajes, terminín ainda non fai moito a un chaval, un bombero, un gallego, e fixenlle, por exemplo, o faro de Corrubedo, porque é da lado da nosa zona, fixenlle os castros de Baroña, fixenlle cousas chulas, cousas moi bonitas, sí. Mira, Alberto, ti ves a miúdo a casa, non? A Galicia. Iba máis antes, agora xa non vou tanto, que debería de ir, a verdad. Se eu che pregunto se ves o teu futuro ali de alguna maneira, como o ves? Xubilarte en Galicia ou algo así? Sí, gustaríame, pero compartir o tempo entre ali e aquí, ou ali e Suramérica en algún sitio. Alberto, despedímonos entón, mándalle un bico aí, sobre todo a teus pais. Bico, mamá, papá, quero vos moito. Grazas por pasar o día connosco. Gracias a vos. Despedimos entón. Chao, chao. Chao. Se falamos de gastronomía entre Ribeira e Nova Jersey, cal escolles? A de Ribeira, porque é moito máis rica a calidad. Onde están mellor os prezos? Os da lá, porque é máis barato. E en canto á festa? A festa da Adorna de Ribeira, especialmente. É a mellor festa que hai. Onde é máis hospitalaria a xente? Estou acostumbrado a de Nova Jersey, pero prefiero a da lá. Son máis... Identifícome máis con eles, obviamente. Con que humor quedas? A gallego, 100%. Que clima prefires? Prefiero o de aquí, porque xa estou acostumbrado e alá chove moito.